Pois listo. Vale, pois bo día a todos e graciñas por esta asistencia. Bueno, se quería comparecer por varios motivos. En primeiro lugar, pois queríamos manifestar a nosa satisfacción como Partido Socialista, pero tamén como cidadano, porque despois de varios meses de xestión política, pois a Godiña e todo o Oriente Ourensán volve a ter unha conexión ferroviaria con Madrid e con Ourense, tanto a primeira hora da mañá como a última hora da tarde. Unha longa demanda veciñal, tanto dos alcaldes da zona, veciños, veciñas, así como todo o conxunto das comarcas implicadas. E tamén, como non, polo Partido Socialista Ourensán, e todo o seu conxunto. Estivemos en todo momento cos veciños e cas veciñas nas súas reivindicacións, nas súas manifestacións, reuníndonos tamén con eles, pero tamén, ao mesmo tempo, cas xestións que estaban facendo ante Renfe e ante o Ministerio. A implicación dos distintos órganos do partido, tanto a nivel local, provincial, galego e nacional, foi total, hasta conquerir esta reordenación de líneas que dá resposta á demanda da sociedade. Unha vez dito isto, tamén queríamos facer mención ás dúas mocións que levamos neste pleno da Diputación do próximo venres. E a primeira é referida aos lumes. Nos encontramos no mes de marzo, a final do mes de marzo, estamos exactamente igual que estábamos fai un ano. É dicir, se ben a Xunta, digamos, parece que implica máis medios para a extinción, non é así co tema da prevención. Levamos todo o inverno desaproveitado para non conquerir ningunha das medidas que se iban a implantar. Ainda ayer se aprobou o Pladiga, cando tiña que estar feito fai 3 meses como mínimo. Os concellos seguimos calmans atadas ante a vaga de lumes que pode vir. Seguimos sin ter unha legislación que nos permita actuar nas franxas secundarias, seguimos sin unha legislación que nos permita actuar nos núcleos urbanos. Ya a Xunta de Galicia sigue sin implementar medidas de contención, de prevención no tema de lumes. Todo fía a unhas condicións climatolóxicas e todo fía aos medios de extinción. E, por outra banda, levamos tamén unha moción sobre o anteproxecto de lei da administración local. Como ben sabedes, é unha lei que ten unha vixencia actual máis ou menos de 20 anos e agora se está tramitando ese anteproxecto. Nós queremos que, máis alá das alegacións técnicas xurídicas que se fixeron por parte da Diputación, creemos que é moi necesario un debate e un posicionamento político do plenario da Diputación. Hai moitas inxerencias da Xunta nas administracións locais, tamén na Diputación, e ao mesmo tempo non veñen acompañadas dunha financiación axeitada ao mesmo. Por iso queremos abrir un debate, queremos que se posicionen os grupos políticos e queremos ter unha declaración institucional ao respecto, porque non podemos seguir asumindo competencias impropias tanto a Diputación como os concellos, donde se nos intervén totalmente, pero sin unha financiación que sea acorde con eses servicios que prestamos. Por suposto, un intervencionismo na fusión de concellos, no tema de mancomunidades, de financiación, etcétera, e sobre todo, que sin unha actualización real do Fondo de Cooperación Local que leva do ano 2009 sin actualizarse. Eso é o que exiximos e ese debate o queremos abrir na Diputación. E, por último, os entregamos aí unha documentación porque, o Concello de Tabadela e máis a miña persoa está sufrindo últimamente unha desinformación sobre unha actuación, digamos, neste caso do alcalde de Barbadas, con respecto ao Obradoiro sobre a miña persona. Entonces, tendes aí toda a documentación sobre o Obradoiro, tendes unha relación dos todos os pasos que se deron absolutamente a todos, o 9 de outubro nos tiñamos de baixo o secretario, toma posición o novo secretario, inmediatamente se convoca unha comisión de contas, automáticamente se manda un escrito a comisión de contas facendo referencia a esa connotación, se aproba a conta xeral en tempo no 20 de novembro e, sobre todo, o que vos leva a ver é que tenes aí no último documento que vos pasei, os dous últimos documentos, que é unha, as bases do Obradoiro, onde dice claramente, dice,
será requisito para la concesión de la subvención por la entidad local solicitante o entidad local, en este caso somos tres, Barbadás, Toén e Tabodela, que hayan cumplido con la obligación de remisión de las cuentas generales, es decir, a cuenta xeral, no último ejercicio al que estén obligados al Consello General de Cuentas con anterioridad a finalizar el plazo de presentación de la solicitud del obradoiro. Bueno, o obradoiro se presenta o 26 de 12 de 2026, 26 de 12 de 2026, 26 de diciembre de 2026, nos presentamos a cuenta xeral un mes antes, o 21 de 11 de 2025. É dicir, nos habíamos cumplido fehacientemente que as condicións que marcaba a concesión do obradoiro. É dicir, un mes antes nos habíamos presentado a cuenta xeral, como figura toda a documentación que tenes aí, digamos, a conta xeral a Xunta de Galicia. Polo tanto, ante a resposta da Xunta de Galicia, que non desconocemos, que en ningún momento se nos pasou a entidade tractora, neste caso, o Concello Tractor e Barbadás, pois nos o que dixemos, mandamos toda a documentación para que fixera o recurso correspondiente, a alegación correspondiente, porque era unha resolución injusta para a concesión do obradoiro. Bueno, ante a impasividade do Concello de Barbadás, ante a ineficacia, neste caso, a inoperancia do Concello de Barbadás, eles o que intentan é culpar ao Concello de Tabodela de a pérdida do obradoiro, cando é o Concello de Barbadás única e exclusivamente o responsable de que non teñamos obradoiro porque nos fixo o recurso pertinente, ca solicitud que tenes aí tamén na distinta documentación, donde os escritos que lle mandamos para que fixera o recurso correspondiente á Xunta de Galicia, con toda a documentación que lle entregamos. Por lo tanto, o ataque personal o que estou sufrindo neste caso por parte do alcalde de Barbadás para lavar, digamos, as súas mentiras de anquina personal, non se pode permitir, sobre todo cando pon en cuestión a actuación do secretario interventor do Concello de Tabodela a hora de eliminar algún párrafo ou algunha xestión da documentación. Aí tendes a documentación íntegra total, sin tachado nada, porque incluso eu lle pedi permiso ao secretario por a prevención de datos, se podíamos facer público isto, teño autorización del para facelo, para que non, ni siquiera borrar o nombre do secretario interventor nese documentos, todos e cada un dos documentos. Entón, o que non podemos permitir é que Barbadás, neste caso o seu alcalde, nunha inquina personal, nun acoso similar ao que estuvo facendo por unha concelleira durante un ano, queira facer un acoso personal hacia min, que non lle vai dar resultado, por outra parte, pero que non podemos permitir que se vean involucrados as institucións, nin Concello de Barbadás, nin Concello de Tabodela e, por suposto, a Diputación. Eu négome a seguir con esta trifulca, digamos, no plenario da Diputación. E por eso se anuncio que eu non vou facer alusión absolutamente ningún no pleno da Diputación a todo o que se traiga nese sentido, porque creemos que as cuestións personales que pode ter o alcalde de Barbadás hacia a miña persoa se deben dirimir noutras circunstancias e non a través das institucións. Circunstancias, por certo, que nos reservamos o dereito ou non a ir á xusticia ordinaria ante as sospechas que imparte sobre o secretario e sobre o Concello de Tabodela a hora de manipular documentación original. E pouco máis, vou totalmente a vosa disposición a calquer pregunta que fagades, pero a documentación a tendes íntegra e total do expediente que ten sobre o obradoiro. Podedes revisar todas as circunstancias que concurren ao mesmo. É unha pena porque, ademais, noso obradoiro estábamos facendo conjuntamente con Barbadás e con Toén, estábamos, a pesar de ser o Concello menos beneficiado sobre o mesmo, pero, neste caso estábamos conjuntamente con eles e por inacción totalmente do alcalde de Barbadás ou do grupo de goberno de Barbadás, pois que se haya perdido, digamos, esta subvención, pois é unha pena, pero é imputable única e exclusivamente a desidia do Concello de Barbadás. Se tenes alguna pregunta. Buenos días. Un par de preguntas, por empezar por lo último que acaba de comentar. Con respecto a esa situación con el alcalde de Barbadás, es cierto que ya son varios los plenos donde ha habido
intercambio de pareceres, vamos a dejarlo así. ¿Cómo cree usted que puede afectar al Partido Socialista si esta situación persiste en el tiempo de continuos ataques entre uno y otro, al Partido Socialista en general y al Partido Socialista en Barbadas de cara a las municipales del 27? Y la segunda pregunta sería, con respecto a Gudiña, al tren, parece que la plataforma mantiene esa movilización para que estaba prevista aquí en la ciudad. ¿Cómo lo valoran ustedes y si van a asistir a esa movilización? Bueno, con respecto á primeira, indudablemente o Partido Socialista non lle vai afectar absolutamente para nada. É dicir, este é un ataque personal á miña persoa, absolutamente, por as circunstancias que pasaron no antaño, pero bueno, é unha actuación similar, se reflexionamos, é unha actuación similar a que sufriu, digamos, a concelleira durante un ano de un acoso permanente. É dicir, un acoso, indudablemente, na miña persoa non lle vai dar ese resultado. É un acoso permanente de media verdade, de falsedades totalmente, e utilizar as redes sociales con perfiles falsos, ademais, para seguir alimentando, digamos, esta situación. O Partido Socialista en absoluto lle vai afectar. O pleno da Diputación, que fixo alusións permanentemente foi ele. Eu non entrei en ningún momento a eso. Cando me refería coloquialmente no pleno, que me referín a que non iba a entrar nese marujeo, e que non vou entrar nese marujeo, porque creo que hai que respetar, digamos, unha institución como a Diputación, onde hai unha concordia, onde hai un clima de entendemento, un clima de chegar a acordos, e non traer cuestións personales a un plenario como a Diputación. Non é o sitio idóneo. E con respecto ao Grupo de Barbadas, as 5 concelleiras restantes están facendo unha labor excepcional, neste caso agora, na bancada da oposición. Están totalmente unidas nesa labor de oposición que están facendo, labor de oposición pero constructiva, totalmente ajenas a esta, digamos, situación. Esta é unha situación que concorde totalmente, única e exclusivamente ao alcalde de Barbadas, que pensa que, indo hacia a miña persona, pois lle vai ter algún rédito político, algún rédito personal. En absoluto eu vou entrar nesa situación. Eu hoxe dou por rematada esta situación, pero si quixera aclaralo ante o medio de comunicación para que non se vesen engañados estes mesmos medios de comunicación con información falsas. Tendes totalmente, única e exclusivamente, tendes toda a documentación que figura no expediente, incluso os escritos que nos cruzamos, Barbadas e Tabodela, donde lle insta ao Concello de Barbadas e que emita o correspondiente recurso, que se nega Barbadas a facelo, non sei por cual é a razón, por si é por desidia ou por inoperancia ou por alguna efecto, digamos, que quere fazer secundario, pero única e exclusivamente é o Concello de Barbadas o que non fai o recurso pertinente. Recurso que as bases están clarísimas. Nos mandamos a conta xeral o día do 21 do 11, un mes antes de haber solicitado o Obradoiro de Empleo. E as bases están clarísimas, onde dice haber remitido ao Consello de Contas as contas con anterioridade a final de plazo de presentación. É dicir, a cosa está clarísima. E con respecto a Gudiña, mira, o Partido Socialista en todo momento estuvo cos veciños, ca comarca e cos alcaldes da zona. Estuvemos na primeira manifestación, na primeira línea. Fai máis ou menos 2 ou 3 semanas estuvemos reunidos ca plataforma. O que nos pedía a plataforma é o que se anunciou ayer. É dicir, unha conexión real a primeira hora da mañá e a última hora da tarde con Madrid e con Ourense. Isto é o que se conseguiu e o que teñen ayer, o que se anunciou ayer. Si a plataforma, con toda a legitimidade, considera que ten que ser que a manifestación, nos parece, bueno, respetamos absolutamente a súa decisión, pero si é verdad que o que eles pedían, ayer se anunciou que se vai a facer. Eu leía hoxe algún artículo de prensa onde poñían en cuestión que vamos a ver se é verdad, que poñían un poquinho en cuarentena hasta ver os feitos realizados. Bueno, pero de aí a seguir manifestándose, bueno, nos respetamos, non vamos a estar nesa manifestación, da mesma forma que habíamos dito anteriormente este anuncio que si íbamos a estar, ahora non vamos a estar porque nos consideramos que o traballo está feito, e máis,
na reunión de fai 3 semanas que tuvemos ca plataforma, como sabíamos, como estaban as conversas e como estaba, digamos, a negociación no Ministerio, xa lle avanzamos que probablemente en breves íbamos ter, digamos, boas novas. Non podíamos garantizar esas boas novas, pero sí lle avanzamos que íbamos ter boas novas. Respetamos absolutamente que a plataforma siga ca manifestación, pero sí é verdad que o Partido Socialista, da mesma forma que antes se sumaba, ahora non se vai sumar, porque creemos que esa resposta que solicitaban está suficientemente dada. Sí, bo día. En relación a este tema da Gudiña, o que di concretamente a plataforma é que tamén se atenda aos horarios da tarde, que se repoñan nese sentido e tamén que se teñan en conta os bonos para esta zona. Entendo polo que acabo de decir que a plataforma non conta co Partido Socialista para seguir con estas reivindicacións. Non, digo que non vamos a estar na manifestación. O tema dos bonos, o tema dos bonos sí se está falando, da mesma forma que unha mellora tamén na propia estación, pero creemos que non é suficiente para, digamos, ir a unha manifestación. É dicir, nós seguimos traballando nesas reivindicacións de que se establezcan estes bonos tamén, pero sí é verdad que digamos, o grosso da reivindicación, que era a comunicación de primeira hora da mañá e última hora da tarde, de ida e volta para Madrid, está resolta. O tema dos bonos sí é algo que está todavía encima da mesa, estamos falando con Renfe para que se poida implantar, pero de momento non temos esa resposta. E en canto ao Pladiga, pois anunciáronse 42 novas brigadas en época de alto risco, un aumento de 4 medios aéreos, aplicación de aviso de lumes e tamén que se aumentaban, bueno, digamos, a partida un 50% máis. Neste caso, quería preguntar ao Partido Socialista que se considera que isto é suficiente. Claro, que o Pladiga tiña que estar aprobado fai 3 meses. A finales de diciembre tiña que estar aprobado para facer esa medida de prevención. O Pladiga o que fai é reforzar os medios de extinción. Indudablemente, a extinción é necesaria, pero que o que falamos o ano pasado, no mes de agosto, despois da vaga de lumes, é que, a parte da extinción, hai que facer unha prevención durante todo o inverno, e iso é o que non se fixo. É dicir, nós chegamos a estas circunstancias agora do verán, exactamente igual como estábamos ano pasado, que se reforzan os medios de extinción, sí é certo, pero seguimos fiando todo aos medios de extinción. Se ven unha vaga de lumes, ou ben lumes, digamos, cunha intensidade, digamos, normal, como viñan outros anos, probablemente os medios de extinción sean suficientes. Pero se ven unha vaga de lumes similar ao do ano pasado, os medios de extinción se van ver totalmente insuficientes outra vez, porque non se fixe unha labor previa de prevención, digamos, no rural, sobre todo. É dicir, non temos eses mosaicos que se interrumpan, digamos, un lume, non temos a lei forestal que che permita ese aproveitamento forestal e ao mesmo tempo se permita limpiar os montes. É dicir, esa labor toda non se fixo ni por parte da Xunta de Galicia, ni siquiera tampouco por parte da Diputación, que estamos a esperas todavía do diagnóstico das mesas que habíamos realizado. É dicir, a día de hoxe non hai un diagnóstico da Diputación cando nos emplazamos no mes de agosto a facer unhas mesas para mirar as medidas preventivas e tamén de afrontar os lumes. E a día de hoxe non o temos. Ainda ayer, na Xunta de Portavoces, se nos emplazou a que próximamente iríamos ter xa o dictamen. Pero claro, que estamos a finales de marzo. Xa empezaron os lumes en algunha parte da provincia de Ourense. É dicir, se perdeu todo o inverno en implementar medidas de prevención e medidas, digamos, que nos permitisen, polo menos, ter os núcleos de población, as casas e as explotacións protegidas ante o lume. E, lamentablemente, esperemos que non, pero lamentablemente estamos na mesma situación co ano pasado por estas mesmas fechas. Xa en relación a outro tema e retrotraendo a vista a aquel presunto caso de acoso laboral no Concello de Barbadás, quería saber a nivel xudicial se tendes algunha nova. Tamén o alcalde no seu momento anunciara que posiblemente denunciara ao Partido Socialista. Non sei en que punto está esta cuestión. Non, a mí non me costa denuncia ninguna, ni por unha parte ni por outra. Si sabemos que o canal interno do partido sigue facendo a súa labor, como ben sabedes, xa escapa, digamos, a nosa función. Eu quero recordar que naquele momento apenas fixen declaracións sobre o tema, simplemente unha vez unha roda de prensa que habíamos feito na sede do Partido Socialista para dicir cando fora a cronoloxía do
da situación. A cronoloxía foi que un domingo para mañá a concelleira, agora sabemos quen é perfectamente, se pon en contacto comigo e me fai manifestación dun acoso, dun posible acoso por parte do alcalde de Barbadás. Nós inmediatamente poñemos en marcha os órganos do partido, é dicir, Secretaría de Igualdade, tomamos de declaración e diante nosa fai esa denuncia ao canal interno do partido. E a partir de aí, nada máis. É que nós como partido, digamos, en Ourense, non fixemos absolutamente nada máis. Se lle comunica ao alcalde esa situación, esa denuncia, e nada máis. Por parte deste que lle fala, nada máis se fixo. Nin declaracións públicas, ni nada polo estilo, porque queríamos que era algo interno que tiña que transcurrir por os órganos internos do partido. Si é verdad que el colleu outra dinámica ante os medios de comunicación, elevar a situación, bueno, xa sabemos todo como acabou, quedándose na alcaldía, donde os concellos tuveron que dimitir para non formar parte, digamos, dese grupo de goberno, pero que por parte do Partido Socialista da provincia de Ourense non se fixo absolutamente nada máis, simplemente dar traslado da denuncia da compañeira aos órganos do partido, nada máis, nada máis. Entonces, bueno, pues indudablemente o focaliza en mí, bueno, tengo o seu dereito a focalizarlo en mí, pero indudablemente eso non lle vai dar resultado absolutamente ningún. O que me entristece a min é que se utilicen administracións como pode ser o Concello de Barbadás, o Concello de Tabodela e a Diputación para facer, digamos, esa causa bellis desa situación personal del. Unha cosa máis? Muchísimas